Dale. Pois mira, nada, agora cando estaba aí con Maruxa, digo, vou empezar polo principio. A primeira canción que compuxen coa zanfona é unha naina que lle regalei a... Pero compós ti tamén. Claro, pensei que tocabas outras pezas. Tamén, pero esta foi a primeira peza que compuxen coa zanfona, é unha naina que lle agasallei a Anxo e máis a Marta cando lle naceu a neniña que se chama Xacia. E é unha naina para despertar a unha xacia. Nestes tempos os nenos teñen que estar expelidos e despertos. E como son 4 estrofas, vou cantar solamente 2. Unha que fala precisamente de que temos que aprender a xogar e a convivir cos diferentes, cos que sempre che din, no, con ese non xogo. E despois a última estrofa pois fala precisamente dunha cousa que estes días empezan xa pola Ribeira Sacra, que é a vendimasa. Moi ben. Entón, vos me vades a axudar e vades a facer o ea, ea, ea. Pero cantamos moi mal, Francisco. Cantamos fatal. Pero mira, eu como non oio nin vexo, non teñades problema comigo, que non... Perfecto. Que bonito nome é Xacia, Que bonito nome. Verdad? Verdad, moi bonito. Ai veñendo faro, contigo a xogar. O lobo axo a niña e mailo pas pallas. Ea, ea, erguete, meu ben, que hai que ir vendimar as muriñas vellas de Castro Candas. Todos. Ea, ea, Toma. Gracias. Que bonita, Que bonita. Vaya, máis que non se me ocorre mellor agasallo para uns amigos que vayan ser pais que facerlle unha nana, que maravilla. Unha canción Sí, porque perfecta. xa sabes que hoxe os nenos veñen con todo casi, e estás devanando a ver que lle vas a agasallar e tal, bueno, a mí naquel momento se me ocurreu esta Pois é ben pecinha. bonita, ten boa sorte Xacia de ter esta nada tan bonita. Francisco, moitas gracias unha vez máis por estar aquí, A vos, a verdad que é un luxo e un privilexio poder compartir así un anaquiño con vos. No, luxo noso, privilexio noso. Bueno, pois eso. Hasta calquer día. Hasta outra maravilla. Espero vervos por alá. Moitas grazas, Francisco. Francisco, que, por certo,